Vale, eu son Ari, son o que toca a gaita aquí co Urcecer. Mario Grela, o guitarrista. Tabe o baixista. Bocixa aos berros. Manolo a batería. Paco a zanfona. Paco é un zanfón. Sí, somos os Cencer, sí, somos un grupo de amigos que nos gusta o rock e que dende lo da adolescencia pois mallábamos por ali no Cortello e mira onde chegamos. Chegamos a tocar en Ourense e a quedar aquí con personajes como eses que están aquí, Rochi, o señor este e bueno, pois a disfrutalo e a pasalo ben. Os percejos bourando nos camiños a sombra moura. O grupo empeza con... hai uns antecedentes de xente que lle gustaba o rock and roll máis setenteiro, psicodélico, que foron un pouco o que lle transmitiron a nosa xeración o rollo roqueiro, non? E aparte, pois, eu creo que se nas cidades, bueno, hai cidades no mundo industriales nas que nace o rock protestón, Cerceda non é unha cidade, pero sí que é industrial e había moitas cousas que dicir e creo que tamén nos influiu un pouco o lugar e as condicións nas que vivíamos. A mentalidade vai cambiando porque nos damos conta que somos maiores, non? Entón, se seguimos que a mentalidade sempre chungo. Conscientes de quen somos e onde estamos, eu creo que o grupo musicalmente cada vez preocupoulle máis a música e menos a festa e o desbarre e a protesta que sigue aí presente, non? Pero a música é moito máis fundamental nos últimos 15 anos e bueno, pois eu creo que tamén por eso, non? Porque somos persoas adultas e maduras e que xa disfrutamos a música dende outra dimensión. Conste que eu son un gran amante e creo que aquí todos das cobrejas, esas verdes que víamos de pequenos polos campoleiros e tal, non? E elas maldita culpa teñen, non? Pero o certo é que o mundo está gobernado por alimañas, non? E son todas esas alimañas, non? Son as grandes serpes, os monstruos, pero tamén son as pequenas serpes que ofrecen base a servilismo a ese monstro, non? Que é o que somete ao ser humano ao que estamos a chegar, non? A destrucción do entorno e tamén a colonización das persoas, non? Hombre, Cencer, supoño que será o que lle cadre, non? Pero nós temos data de caducidade. Nós sí que temos data de caducidade e a verdade é que como nadie se retira, pois sempre estamos os mesmos e vai ser difícil a renovación, non? A este paso. Entón, eu non sei se cadra sí que ten data de caducidade, pero nós deixamos aí todo o noso traballo e toda a nosa diversión para que outras persoas a continúen, non? E o certo é que en Galiza hai moitísima xente facendo música, grandes músicos, e creo que, vamos, que hai unha base roqueira superpotente, o que non hai circuito e o que non hai é apoios, tanto de difusión, que vos estades a facer aquí, dende os grandes mass media, non? Que tamén é un gran negocio, a cultura, polo tanto, a quen lle vai interesar deses mass media as nosas cancións protestonas, salvo que sea a excepción comercial. Claro, hai un mogollón de grupos, nunca tantos grupos houbo en galego, en castelán, en inglés, e realmente o importante é iso, non? A música non ten linguas, non ten idiomas, e eu creo que o problema non é das linguas, o problema é das persoas, non? E o rollo é que as persoas adultas e que reflexionan pois saberán se defender unha lingua propia dos nosos antergos é defender a cultura ou non. E logo usala, claro, e quen non poida e non sea capaz, pois pouco a pouco, non? E o que non se pode enfrentar linguas, non? E eu creo que todo é válido e todo é bo, non? E o rollo musical en galego está moi potente e hai unha canteira que te cagas. Eu non sei se alguén quere falar.
En realidade incluso temos guardadas cancións bellas para novos traballos, porque pois sí, de cada traballo que sacamos imos escollendo o mellor do repertorio noso que ninguén coñece. Entón van quedando remanentes aí interesantes. Sí, hai por aí algún disquiño feito noso que ninguén sabe da súa existencia, non? Ahora xa para nós solos. Para nós solos. Aguantei, dúas veces ingresei. Estuvo ben mentre... Teño que falar eu. Home, pois a máis recente foi na Ouriense, precisamente, que está aquí á volta da esquina. Aniversario, No aniversario fai 2 anos, creo. E, bueno, foi unha experiencia única, desas que solo vives unha vez na vida, prácticamente. A sala chea e, bueno, festa total. Tamén estábamos moi ben acompañados, hai que dicilo. Sonoro Machine, que son da casa, a máis es. Entonces foi unha festa total. Ese é o recordo inmediato. Ahora mismo... No derrame tamén, é verdade. A memoria. Derrame, bueno, se non fora pola hora, claro, grupo galego, tal, pois toca ás 2 da tarde, metedio por aí. Eterno debate, non? Exacto. Polo demais todo perfecto, pero bueno, o horario... Moito vicio compartir. Hai público, o que pasa que ten que haber dinámicas nas cidades ou nos pobos, nas vilas, que hai dinámicas, que hai apoio, que hai infraestructura e que hai medios, pois se vai se xenerando eso, non? E hai outros lugares que costa máis, non? Que o público vai a ver ao grupo non do momento, non comercial, non que sone aí nas radiofórmulas e etcétera, etcétera, non? Entón, bueno, pois a ver, nós o que buscamos é que o público veña a poder ser e se hai pouco, pois disfrutalo igual, ou seja, tampouco nos preocupa demasiado, non? Non somos unha banda que paga entrada que disfrute, non? Efectivamente, e se pagan unha entradiña, polo menos sabemos que nadie vai vir a molestar, non? Eu creo que da entrada é simbólico e que creo que todo o mundo debe de asumir, non? Traballei como un cabrón, fixen deudas a mogollón. Un saúdo de César para a Roquipedia.